Enlazando o tema do personal que acaba de decir, logo falar de criterios políticos, que son os outros criterios políticos, creo que para empezar se soa mal, pero bueno, evidentemente é unha opinión que temos que respetar, non? Pero de logo, que se está claro que neste orzamento, a pesar de que tenemos que reducir moitísimo en moitas partidas, incluso nas subvencións que vou entrar agora de asociacións, dende logo, nós o que pretendemos é que en cada orzamento que aprobamos intentar corrixir algo a situación, chamemos de discriminatoria, desigual, vamos a decir desigual, de algúns traballadores. E levamos a facendo en todos os orzamentos, no de 2009, no de 2010 e agora no de 2011. E bueno, pues, no, se, evidentemente, vos me xeito con esas palabras, non estabas de acordo, evidentemente, que se suba só dos traballadores, xeito con esas palabras, bien, que debería ser así, porque estamos en situación de crise económica. Bien, pero que nos en este ano, ainda tendo presente eso, e que era moi difícil cadrar e pechar este orzamento, cando logo quixemos facer un esforzo para que algúns dos traballadores, en concreto, 18, aquí dice un número, 18 traballadores, pois viran aumentados algo os seus soldos. Pero por qué? Porque hai moita diferencia, como ven xo concelleiro, entre uns e outros, do mismo, desempeñando o mesmo labor. Ti acabas de decir que vos, se estiverades gobernando, evidentemente, que abrimos a caixa de Pandora e que agora pagamos consecuencias. Vos, polo que vexo, deduzo que se estiverades gobernando nestes 4 anos, non subiríais o soldo a ninguén. Deduzo, porque acabas de decir, non subiríais o soldo a ninguén. Pero nós, que explicamos en outros argumentos, non estábamos dispostos, nin estamos dispostos, a seguir tendo traballadores que co mesmo nivel, digamos, ou co mesmo desempeñando o mesmo posto de traballo, pois teñen 700 e pico euros de soldo. Como non estamos dispostos a facer iso, eso xa corriximos fai 2 orzamentos. Sí, vendo traballadores nesa situación. Fai 2 orzamentos, evidentemente, cada ano estamos intentando corrixir algúns. Pero que na brigada de obras, por exemplo, fai 2 anos, había un traballador que cobraba 700 e pico euros. Cando había esa maioria dos seus compañeros, pois rozaba os 900, ou algún podía chegar aos 2000. Por eso non quixemos corrixir esa situación. E, dende logo, ningún criterio político. En esta situación, en este caso, que intentamos corrixir? A escola infantil, todos os seus traballadores. Os que non son funcionarios, evidentemente, porque os funcionarios, xa no orzamento do ano pasado, tamén xa se lle subiu as funcionarias que están na escola infantil, que son 3. Pero, daba a casualidade que entre as funcionarias e as laborais que desempeñan exactamente o mesmo traballo, o mesmísimo traballo, o mesmo horario, etc., entre as laborais, que son 5, que creo recordar, 5 traballadoras, pois había unha diferencia de soldo enorme. Nos entendemos e quixemos en nuestro orzamento facer un esforzo para que estas 5 traballadoras da escola infantil tiveran un soldo non iguais ás outras traballadoras, pero polo menos que se les achegara bastante. Ou pasa o mesmo, por exemplo, coas 9 traballadoras da axuda a domicilio, 9 traballadoras da axuda a domicilio, que, como ben sabedes, teñen exactamente o mesmo soldo que fai 4 anos, algunhas delas, algunhas xa viñan de atrás, por suposto, pero hai unha diferencia grande, que estas traballadoras cada ano que pasa, cada exercicio, teñen máis usuarios, porque nós temos que atender agora aos grandes dependentes, etc. Cada vez teñen máis usuarios e máis puntos distintos de Melide, máis parroquias de maneira enviada, e teñen, por suposto, elas que pagar, o que poñer o seu coche e pagar o gasoil. Evidentemente, o gasoil non costa o mesmo hoxe que costaba fai 4 anos. Por eso, de logo, fixemos facer ese esforzo para que tamén as axudas a domicilio puderan ver aumentado algo o seu soldo. Podríamos seguir así con calquera dos exemplos dos traballadores e traballadoras que están na memoria perfectamente explicado, como pode ser o caso da asistenta social, que un soldo moitísimo inferior a outra asistenta social, que tamén hai 2 no concello, non? Entón, nos entendíamos que había que corrixir algúns, sendo conscientes de que quedan moitos outros traballadores que merecen que se lle suba o soldo. Por que? Porque hai moitos traballadores que nos últimos anos, pois ao mellor, asumiron novas responsabilidades, asumiron funcións que ao mellor antes non desempeñaban. Entón, evidentemente, nos, bueno, vos se suponen que estaréis en contra, bueno, non sei porque iso causa risa, pero claro, bueno, non son... Xa, a mitad facer o desenho dos obras. Bien, perfecto. Están aquí, a mitad desvitada unha todo día. Bueno, con todos os aspectos. Bueno, moi ben. Unha obriga. Ben, perfecto. Ué. Pois eu falo dos que traballan. E hai moitos... E dende logo, nós... A ver se teño fazer. Bien. E dende logo, nós, a pesar... Sobre a mitad. Bien, podo seguir. A pesar, se digo, das dificultades que te dan os
a pesar das dificultades que teremos, que haberá en próximos orzamentos, dende logo, a vontade de poder, en cada exercicio, ir corrixindo ou aumentando algúns traballadores. Se non son 18 para o ano e son 5, pois son 5. Pero, dende logo, aqueles casos que realmente o merezan e que realmente vemos que hai unha diferencia moi grande entre os meus traballadores, creo que é que temos que facelo, ainda que, ao mellor, non sexe un momento económico. Pero eles, evidentemente, os traballadores, non teñen culpa que non sexe un momento económico agora. Non teñen culpa. Non teñen culpa. Ben, bueno, creo que este non é un tema suficientemente serio para non estar con estas historias. Pero, bueno, ben, nos estamos contentos, insisto, contentos de que en este orzamento se poida corrixir a situación económica de 18 traballadores. Contentos. Ben, unha vez dito isto, enlazo coas subvencións que mencionei antes. Subvencións nominativas. É certo que neste presuposto prácticamente eliminamos as todas. Todas. Subvencións nominativas son as subvencións directas para as subvencións culturales, deportivas, etc. Todas. Prácticamente todas. Tivemos xa unha reunión aquí nesta sala de plenos con todas as asociacións